Don Adrián, exemplo de sensatez e mostra de astucia, ficou na memoria de Cerqueixo como derradeiro membro da familia Sardá. Testara, deixando a súa fillada Estrela, casada cun leíño da vila, a maioría dos bens e propiedades, en Cascador incluído, o cal, a pesares de ser toda unha fábrica de conservas, el, con costume herdada dos seus prosenitores, nunca chamaba fábrica nin fabriquín, como deitaban dicir os veciños, senón que mantiña o nome con que fora fundado polo bisavó, cando aquilo deixou de ser un alpendre onde se tinsían os tramallos para converterse nun almacén de peixe seco. Asemade, no testamento, expresaba o desexo polo que obrigaba aos herdeiros a empregar na súa conserveira a mulleres de Cerqueixo, con prioridade as de outras parroquias, para que non lles faltase pan a quen a él lle axudou a gañalo, disposición que viña sendo ao seu xeito unha maneira de deixar neste mundo a súa derradeira orde con pegada altruista. E, por último, obrigábaos a coidar e limpar o panteón que en 16 nichos garda os corpos dos últimos membros da demandita familia, dispostos desde o máis vello ao máis novo como unha doada formación da árbore xenealóxica, recollidos e agrupados entre dúas columnas coroadas por un frontón entrecortado e con volutas, no que reza a lenda propiedade da familia Sardá. Aínda que os avós e bisavós xa foron levados para ali en cinzas, cando o pai de don Adrián, don Salvador, mandara construir este monumento no novo cemiterio que sustituía o vello parroquial do Adro. Pero mentres que as mulleres do pobo si son empregadas no reconvertido en Cascador, aforrándolle aos novos propietarios o transporte, o panteón, con toda a súa majestosidade, fronte por fronte á porta do Camposanto, en lugar especialmente diferenciado e esplendorosamente iluminado, recibindo a luz do sol desde o albor ata o solpor, está hoxe sucio e descoidado. O outrora máis grandioso mausoleo do cemiterio adórnase agora cun púcaro de descoloridas flores de plástico e unha barateira coroa de rosas por difuntos. Nas últimas vontades, don Adrián tamén recoñeceu a Hermidas, a muller que o coidou nos derradeiros anos, deixándolle en herdanza o que queda da vivenda e solar aneso, que outrora fora da súa protexida Caterina, morta prematuramente e hoxe enterrada baixo unha lousa a carón do panteón familiar. Esparecidas polo pobo, tamén lle deixou unha casa a cada un dos seus 7 fillos ventureiros, pois ainda que naceran sen ser desesados e por motivos puramente casuais, pedían a súa conciencia algún tipo de recoñecemento. Na igrexa, mandou restaurar o retablo do Cristo dos Navegantes, da cal cofraría era el o presidente, e para que, asemade, abriu unha conta bancaria co desexo espeso de que celebrase unha festa cada ano, para a honra do patrón e goce da viciñanza, preferible, segundo el, a deixala para misas pola súa alma, sempre máis difíciles de aturar e doadas de esquecer. Despois de testar, coa conciencia un pouco máis tranquila e cargando as súas espaldas, co peso de 80 e tantos anos, don Adrián fixo unha das súas viaxes segredas a Santiago e trouxeron o cadáver. Ningún dos seus 7 fillos leva o seu apelido, pero cada un, xa sexa nas orellas, nos ollos ou nas mans, imito en algo, e todos, sin distinción, teñen en común un lunar nombreiro dereito, facendo certo aquilo que se di o vulgo dos fillos de pecado mortal, nas orellas ou nos pés has de semellar a quen es. Pero herdado e esquecido, a 3 anos do seu pasamento, é Cirilo, o terceiro fillo, o único que en segredo paga unha misa pola súa alma en cada cabo dano. De feito, tamén é con este con quen aínda agora, tras a morte, ten máis relación, pois algún veciño de ter visto certas noites o difunto don Adrián saindo da xestoría daquel, tanto cando o fillo fai algunha das súas trasnadas, como cando necesita da experiencia do xestor ou da influencia do político para algún dos seus recomendados.